A Corporación Municipal do Carballiño aprobou en sesión plenaria a conta xeral correspondente a 2023 cos votos favorables do equipo municipal de goberno, integrado por PSOE e PP, e a abstención dos grupos da oposición, Espazo Común e BNG. Os reparos postos polo interventor á contratación de obras menores e outro tipo de servizos, a escasez de persoal no concello e a falta dun inventario municipal de bens centraron as críticas da oposición. Facer retención previamente, correspondelle a vostedes. Non pedir 3 orzamentos, correspondelle a vostedes. Non constar o conforme do traballador, depende de vostedes. Non respetar o procedimento de contratación dos contratos menores de importe superior aos 5.000 euros. O fraccionamento dos contratos, servicios e suministro de trato sucesivo que se están a tramitar como contratos menores e que legalmente deberían sacarse a licitación. Falta de trámites ou requisitos nos expedientes de contratación, deficiencia na asignación de horas extras e do complemento de produtividade, contratación de persoal temporal en servicios non esenciais, deficiencias na tramitación de convenios, deficiencias na tramitación de subvencións, etc. Entón, claro, isto penso que lle corresponde ao que gobernan. O interventor, os técnicos fiscalizan. Entón, si lle facilitan o traballo, si respetan os procedementos administrativos, o mellor, pois os traballadores están máis cómodos, evidentemente, senón... A corrixir. Nos contratos menores, informe de fraccionamentos de contratos. Fraccionanse moitos contratos. A limpeza viaria, un fraccionamento de contrato clarísimo, que vostedes fai ano e medio ou 2 anos nos dixeron que eran cantos se sacaban os pregos, pero estáse cometendo unha ilegalidade flagrante contratando así a limpeza viaria con esa empresa. E sábeno perfectamente. Os contratos menores, informes de fraccionamento, contratos menores, non respetar o procedimento de contratación. Claro, por iso veñen as facturas extrajudiciais. Porque hai un procedimento que vostedes mesmos fixan todos os anos nas bases de execución do orzamento e non o cumplen. Vostedes, Vostedes poñen as normas e vostedes non as cumplen. É como a ordenanza de terrazas. Fan unha ordenanza de terrazas e depois non a cumplen. Bueno, pois, que quere que lle diga? Non ten moito sentido. Horas extras, defectos na tramitación. Productividade, defectos na tramitación. Outros expedientes, defectos na tramitación. Peche de contabilidade, regular, informe de subvencións, regular. É dicir, podríamos estar así un montón de tempo, pero, o resumo, non hai persoal, non hai inventario. Temos un interventor un día a semana. A empresa de recadación leva 2 anos en precario, facendo o que lle dá a real gana e deixando que prescriban recibos, algunhas veces conscientemente e outras veces por facer malas cousas. O tenente de alcalde José Castro Gil do PP abogou por unha mellora global dos aspectos vencellados á área económica e de persoal. A verdad que a dinámica pode cambiar e vamos a intentar que cambie porque vamos a intentar aprobar os orzamentos novos deste ano, do ano 2025, facer un RPT que nos parece fundamental modificar a RPT cando se chegue ás plazas estas de estabilización, por facer un RPT pois quitando algunhas plazas e poñendo outras novas, cubrindo as plazas que queden nese RPT, parece importantísimo. E queremos traballar nese sentido. A intervención para nós e a fiscalización é moi importante. O interventor que este un día, pois hai que intentar buscarlle unha solución, intentar de alguna forma. Non pode ser que temos un cuello de botella nese senso e temos que intentar traballar neso. O do RPT dos orzamentos é fundamental para o Concello. Pensamos que podemos chegar a facela. Intentaremos que sea este ano. É complicado por lo que nos dice o propio sentido de a conta xeral de que hai eimas, hai moitas cousas que se poden mellorar e intentaremos melloralas. Finalmente, o alcalde Francisco Fumega defendeu a xestión económica levada a cabo polo goberno municipal. E pouco a pouco, bueno, pois iremos intentando mellorar, que é igual que os anos anteriores. Pois sí, por desgracia é bastante parecida. Hai un continuismo, non che vou dicir que non, pero, olles, o interventor, se tuviéramos un interventor ocupando a plaza xa este ano todos os días, evidentemente a situación sería ben distinta. Non é o mesmo de levar todo nun día e estar compatibilizando que ter aquí o posto fixo porque podería agilizarse moitas máis cousas.
Inventario municipal, efectivamente. Adquirimos o compromiso o ano pasado de leválo a cabo, pero sabedes que aquí os procesos de pliego son bastante complexos de levar a cabo. Temos pendiente o da recaudación, temos pendiente o do inventario, temos pendiente o do camping, temos pendiente o de OSAF, que prácticamente están todos elaborados, pero é verdade que hai que darlle un impulso. Había 5 millóns, pero pagamos 4 millóns. 3.500.000 de débeda, 1 millón pola fábrica de papel, 600.000 polo tanatorio e un longo etcétera de pleitos judiciais, de cousas que acontecen no devenir diario do Concello, pero están aí e están justificados onde se gastaron. Claro que sí, se pagamos ese diñeiro, pois non o pode haber. Eso é unha realidade. Estabilidade orzamentaria, é verdad que non se cumple, pero pensade que o orzamento é de 10 millóns e gastamos 14. Gastamos 14 porque os hai. E claro, se tú metes no orzamento 10 millóns e gastas 14, evidentemente hai unha desestabilización. Non se corresponden os ingresos cos gastos.